Pontevedra regresou ao Fitur cunha presentación propia e o fixo co seu corazón. A través da campaña Pontevedra no Corazón, o Concello mostrou aos presentes todas as posibilidades que ofrece a boa vila. E faremos esa campaña de Pontevedra de Corazón, ensinando a Caixa Branca, a Caja Blanca, que diremos aquí, na que mostraremos o que é Pontevedra. Eu levo días dicindo que o teño moi fácil, que Pontevedra vendese soa, pero que este é un gran escaparate e debemos estar. A presentación principal fíxose a través dun vídeo que mestura os seres extraordinarios coas paisaxes e eventos culturais e gastronómicos da boa vila. Toda unha oferta turística para os visitantes. Ten todo. Pontevedra pode ser o epicentro, o sitio para quedarse, e se queres podes seguir visitando o resto de Galicia, pero un sitio que invita ao paseo, pero invita a un turismo verde, un turismo natural, ese turismo sostible, esa cidade sostible da que presumimos igualmente máis en esta época de pandemia, quedounos claro que é a modelo ideal. O regreso a Fitur supón un gran escaparate para unha vila tan visitada. É moi importante porque isto é un escaparate que chega a todas as partes do mundo, todo o mundo nos ve e nos permite transmitir todo ese sentimento, toda esa emoción, toda esa pasión que nós queremos que a xente vexa e disfrute. Por tanto, para nós Fitur é un escaparate fundamental a hora da xestión e da estrategia turística de Pontevedra. O Concello tamén desvelou outra das súas sorpresas da campaña, o contido da súa Caixa Branca, un recipiente composto polo Libro do Corazón, escrito por xornalistas e veciños de todo o municipio de Pontevedra, artigos promocionais e agasallos.